Ola, moi boas, eu son Manuela Varela, traballo con Teatro do Noroeste. Quero dicir que é unha honra formar parte de Culleredo en Escena 2021-2022. Estou realmente agradecida porque vexo que estamos entre grandes compañías como son Producións Teatrais Escénicas, Sarabela, Teatro do Andamio, A Quinta do Cuadrante, Talía, Elefante Elegante, vamos, compañías referentes da cultura galega, que tamén é de agradecer por parte do Concello que aposten polo galego, porque temos moitas cousas que contar, a verdade, moitas cousas nosas, con autores galegos como Manolo Rivas, como Manuel María, textos de Ibai Inclán, que son tamén daqui e que hai que poñer en valor. Entón, iso é de agradecer por parte do Concello. Un Concello que sempre nos recibiu moi ben, que ten a sorte de ter moito público, e iso débese ao esforzo que fai o Concello. Eu, por exemplo, o ano pasado tiven a sorte de ir contar contos ao colexio que hai aquí, como se chama o colexio dos nenos? O Isaac Díaz Pardo, sí, tiven sorte, que fixeron o esforzo de levar a cultura aos coles, e xa é algo que os nenos reciben, non? E que, bueno, programaron con todas as dificultades que tiñamos co COVID, pero sempre estiveron aí, e logo teñen compañías referentes como el Ruiseñor, que é daqui, que tamén lles ensina dende os nenos a formarse como actores. De feito, nós, dende Teatro do Atlántico, ou unha vez que precisábamos a unha rapaza nova para o elenco, e fixemos casting a unha nena del Ruiseñor e formou parte do elenco en estado de graza nese momento. Entón, vamos, que ten toda unha estructura en torno do Concello que favorece moito as artes escénicas e crea público, e iso é fundamental. Non só ter a responsabilidade das compañías de traer público, senón esa responsabilidade que asume o Concello, e realmente Culleredo o fai, é de agradecer porque facilita moito a labor e o traballo. Nós estaremos o 19 de novembro, estaremos o 19 de novembro con unha obra que se chama Gloria Nacional. A nosa obra transita por moitos sitios, moitos espazos, é unha obra claramente actual, falamos dos gobernos de coalición, a obra trata dunha gloria nacional, un escultor, que o presidente do goberno, nin máis nin menos, encárgalle facer unha escultura para a inauguración dunha praza, da Praza Maior. En eses momentos, esa gloria nacional entra en crise. Ten unha crise creativa, unha crise existencial, unha crise social, unha crise política. En ese momento de crise cústalle levar a cabo esta escultura. Nesas está cando lle chega a súa marchante. A súa marchante amosa a visión máis económica, capitalista, os intereses que hai económicos da arte. Entón establecese un diálogo moi interesante entre a marchante e o creador. Logo tamén é moi bonito porque falan de cando se coñeceron, a parte máis emotiva, de cando se iniciou esa relación, cando se iniciou ese artista. Logo chega o que é a mesma ministra de Cultura a falar co artista, coa Gloria Nacional, para preguntarlle a ver que pasa, porque esa estatua non avanza, que estamos agardando por ela, non? Entón aí establecese outro debate que é o interese político que se fai da arte e o interese do propio artista, non? Aí hai moitos guiños da actualidade e a xente o ve cun sorriso, incluso hai algunha gargallada no medio. Agradecemos moitísimo ao Culleredo que nos traia con esta proposta, porque, bueno, é un pouco arriscada, tratamos do proceso creativo, pero, bueno, a nosa experiencia de ter actuado xa con ela e que a acollida é moi boa, moi boa. A última vez que estivemos aquí foi con Virses Salvaxes, que fora unha comedia, como definimos, unha tola comedia xeriátrica. Foi fantástico porque en 2 horas que se abriu o teléfono para que a xente collese entrada, xa estaban esgotadas.
Eu mesma que quería que viñese xente non puido vir, non? Eso é un traballo que fai o Concello, é maravilloso, e corresponde tamén ás ganas que ten a xente de vir ao teatro. Demostrouse durante a pandemia, quedou claro que o teatro é un espazo seguro. Non houbo ningún brote nos teatros, ningún caso de contagio nos teatros. Esa é unha seguridade e un esforzo que fixemos. Fomos un sector maltratado ás veces, os aforos foron moi reducidos. Bueno, conseguimos que a xente sentise esa seguridade, por iso, dende o primeiro momento, a xente acudiu ao teatro. Ás veces dábanos moita mágoa porque quedaba moita xente fora. Agardamos que esas medidas cada vez se alivien un pouco máis, que a xente poida vir, se enche a sala e que disfruten desta experiencia que é vir ao teatro, que é unha experiencia en vivo. E a xente ven para emocionarse con nós. Nos, riba do escenario, contamos historias e nos emocionamos no momento que as contamos. E esa emoción a recibe o público directamente, é unha experiencia única. Entón, desexamos que veñan e volver a sentir iso entre todos.